Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Bueno, empezamos, bos días, rematada a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos temas máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Consello de Cultura. O Consello da Xunta de Galicia hoxe aprobou a declaración de ben de interese cultural BIC do Pazo de Lourizán en Pontevedra, por varias razóns que o fan singular. Singularidade arquitectónica, histórica, paisaxística e tamén técnica. O feito de ser declarado BIC supón a protección que vai abrangue tanto o edificio principal, que está construído a comezos do século XX, baixo a dirección o deseño de Genaro de la Fuente, e tamén as instalacións auxiliares que ten este edificio, fontes, muiño, invernadoiro, estanque, e tamén os sardíns, con un valor notable que forman parte tamén do conxunto, forman parte da finca. Cales foron os criterios que se seguiron para esta declaración BIC? Pois o que decía, a singularidade, o gran valor que ten o conxunto do punto de vista arquitectónico. O edificio é un exemplo do estilo ecléctico en obra civil, en casas señoriais que se estilaba naquela época, a principios do século pasado. Gran valor paisaxístico, conta cun sardín no que hai especies prácticamente dos 5 continentes. Valor histórico, esa foi a residencia habitual de Montero Ríos, que foi un dos políticos galegos máis importantes naquela época, inicios do século XX, e tamén valor científico. Foi sempre un edificio vinculado á formación e innovación no eido forestal. Recordades que a Xunta está a invertir máis de 17 millóns de euros na súa restauración e rehabilitación e que o obxectivo, cando este rematado, é abrir o pazo ao conxunto da cidadanía, os veciños e os visitantes. Seguimos na Consellería de Cultura, cambio de acordo. Hoxe acordamos no Consello da Xunta integrar a Domus do Mitreo no Concello de Lugo no Sistema Galego de Centros Museísticos. A Domus do Mitreo, que está xestionada pola Universidade de Santiago de Compostela, é un museo arqueolóxico no que se documenta parte do período romano en Lugo e que, ademais, alberga un templo dedicado ao deus Mitra. E, ademais, é o único templo dedicado a este deus na península que ten a planta enteira ben conservada. Unha vez que adoptamos este acordo, a Domus do Mitreo pasará a formar parte da rede galega de museos, da que xa forman parte outros 91 centros, e isto, entre outras cousas, daralle dereito a axudas públicas, a accións formativas e actividades compartidas entre os museos que integran a rede. Cambio de acordo, a proposta da Axencia Galega de Turismo, hoxe acordamos destinar 1,4 millóns de euros a seguir reforzando e mellorando a seguridade na Catedral de Santiago de Compostela e tamén a reforzar o servizo que se presta na Oficina de Atención aos Peregrinos. Por lo tanto, deste 1,4, 300.000 euros irán destinados á contratación de persoal e material no Centro Internacional de Acollida, na Oficina de Peregrinos, e o resto do orzamento, algo máis de 1 millón, para tarefas de control de fluxos e de seguridade no interior da Catedral de Santiago de Compostela durante este ano. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Facenda, hoxe autorizamos contratar o servizo de administración dos sistemas dos centros de procesos de datos da Xunta de Galicia. Un contrato de 7 millóns de euros e que ten unha vixencia de 2 anos. En que consiste este contrato? Pois en todo o que ten que ver coa xestión, coa actualización e coa mellora dos programas que utiliza a Xunta de Galicia que dan servicio a 2.700 centros de titularidade pública da Xunta de Galicia, os máis de 115.000 empregados e o conxunto da cidadanía que fai coa Xunta de Galicia trámites online. É un contrato complexo con moitos servicios, pero para sinalarles algún dos fundamentais, pois establece un servicio de garda 24 horas, 7 días a semana para resolver calquera incidencia e no pliego se exixirá 6 horas para a solución das incidencias máis habituais. Fora da incidencia excepcional, o tempo medio de resolución que non pase de 6 horas. Cambiando de Consellería de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe aprobamos renovar o convenio con 3 entidades: a Federación de Asociacións de Persoas Sordas de Galicia,
a Asociación de Parapléxicos de Galicia e a Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas. Levamos facendo, recordarán, nos últimos consellos convenios con entidades que traballan coa discapacidade para colaborar no labor que fan. Estes 3 convenios suman en total un importe de 1 millón de euros e a previsión é que atendan ao redor de 3.600 persoas para garantir o servicio de intérpretes de lingua de signos que necesitan as persoas sordas, programas de formación ou unidades de apoio psicosocial e de rehabilitación. Outro acordo tamén da Consellería de Política Social, nas súas competencias en materia de loita contra a violencia machista, hoxe autorizamos renovar o convenio coa Fundación de Solidariedade Amaranta para o mantemento da casa que esta fundación, da Casa de Acollida, ten na cidade de Ourense. Son 252.000 euros para unha casa que o ano pasado acolleu a 23 mulleres vítimas de violencia machista e a 10 menores, os seus fillos e fillas. Forma parte da Rede Galega de Acollemento, que ten a día de hoxe, contando as prazas desta Fundación en Ourense, 84 prazas e en total son 8 recursos. 7 o recurso en Ourense que acabamos de renovar o convenio con esta acordo. Outro acordo a proposta da Consellería de Política Social, tamén en loita contra a violencia machista, hoxe aprobamos poñer en marcha un programa pioneiro en España que busca sensibilizar o alumnado galego a través de testemunhas reais de mulleres vítimas de violencia machista. Está dirixido a estudantes de terceiro e cuarto de secundaria e bacharelato. Vai arrancar xa a vindeira semana ata a final deste curso escolar en 25 centros. E xa hai actuacións deste tipo en centros educativos, pero a principal novidade deste programa é que contará con testemunhas reais en todos os casos desplazados aos centros de vítimas de violencia machista. Vai haber 2 fases. A primeira xa inmediatamente entrega en material didáctico aos docentes destes centros onde se vai desenvolver a actividade e na segunda xa intervencións presenciais. Como digo, testemunhas de vítimas reais de violencia e despois intervencións tamén de expertos en igualdade de xénero e persoas especializadas en novas masculinidades e en comportamentos tóxicos que se dan, por desgracia, cada vez máis en rapaces e rapazas desta edade. Cambio de consellería, proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe, coa intención de facer de Galicia unha terra máis verde e respetuosa co medio ambiente, autorizamos a distribución de axudas para que os concellos poidan seguir mellorando a recollida selectiva de residuos. Son casi 11 millóns de euros, 10,7, e a nosa intención é chegar ata 170 municipios. Non chegar, porque o que acordamos hoxe foi, a convocatoria fixo en seu momento, o que acordamos hoxe foi a distribución. Chegamos a 170 municipios. Son 2 liñas de axuda. A primeira, a de máis cartos, máis de 8 millóns de euros, está dirixida a impulsar e mellorar a reciclaxe e a recollida selectiva. E, polo tanto, con estas axudas cusa distribución aprobamos hoxe, e teñen o desglose a súa distribución, poderán adquirirse 18 camións para recollida de biorresiduos, 2.500 contenedores para residuos orgánicos e 18.000 composteiros domésticos. E tamén 790 contedores para recollida de aceite e 44 para roupa. Isto que se vai poder adquirir con estas axudas diversos concellos que foron beneficiarios. Esta sería a primeira liña. E a segunda, de 2,6, para axudar na mellora do tratamento de residuos que non se depositan nos contedores. Básicamente, estamos falando de puntos limpos e estas axudas van permitir adquirir un centro de puntos limpos móviles e tamén facer obras de mellora nos puntos limpos que xa existen. Cambio de acordo, Consellería do Mar. No ano 2018 a Xunta de Galicia puso en marcha o proxecto Lonsas Galegas 4.0 que o que buscaba era modernizar as instalacións, as losas que existen en Galicia, a través da súa digitalización. Dende que se puso en marcha este programa, hai algo máis de 6 anos, xa son 36 as lonsas e 38 as confrarías de pescadores que traballan cun sistema informático que les proporcionou este programa e, polo tanto, traballan digitalizadas. Pois ben, o que acordamos hoxe foi completar este despliegue e que a totalidade das cofradías de pescadores e as lonsas de Galicia poidan traballar coa plataforma informática que pon a súa disposición este programa e, polo tanto,
20 lonxas e 32 cofradías, ata chegar un total de 126, contando as anteriores, van traballar de xeito digitalizado. Que vantaxe supón isto? Pois, por exemplo, permite a rastreabilidade e a trazabilidade total do produto, o que redunda nunha mellor seguridade alimentaria e información ao consumidor. Permite tamén facer posas en tempo real de forma telemática, é dicir, sen que teña que estar a persoa que fai a posa presente físicamente. Saber tamén de antemán que produtos se van posar, o precio de saída, e tamén información sobre cotizacións, volumes de venda ou disponibilidade dos produtos. E tamén simplificar as xestións administrativas internas que teñen que facer as lonxas e as confrarías. Seguimos no sector primario, Consellería de Medio Rural, hoxe acordamos destinar 12,6 millóns de euros a unha nova convocatoria de axudas para impulsar proxectos no rural a través dos grupos GDR no marco do programa LEADER. Estas iniciativas o que buscan actividades que xeren emprego ou, se non xeran emprego directo, cando menos que teñan un beneficio directo nas poboacións rurais ás que se dirixen. Xa digo, son 12,6 millóns de euros. A principal novedade se pon en marcha unha nova medida, chamase Bono Activa Rural, que é unha axuda directa para os autónomos que poñan en marcha no rural actividades empresariais que non teñan carácter agrario, para diversificar no rural as actividades. Poderán recibir, dentro do Bono Activa Rural, ata 18.000 euros e a súa obriga será manter o proxecto como mínimo 5 anos. Seguimos na Consellería de Medio Rural, achégase a época de maior período de lumes e, polo tanto, imos tomando as disposicións para facer tarefas de prevención e estar preparados para, que o gallase san poucas este ano tamén, as tarefas de extinción. Recordarán que en Consello anterior acordamos renovar o convenio coa FEGAM para a xestión das franxas secundarias, aquelas que rodean as vivendas as poboacións, e hoxe o que facemos é aprobar o convenio por valor de 27,3 millóns de euros para implicar os concellos nas tarefas de prevención a través de desbroces e, sobre todo, de extinción de lumes forestais. O número de concellos que xa estaban adheridos a este convenio medra e este ano serán atendidos 261 concellos a través deste convenio, 23 máis que o ano pasado, é dicir, concellos nos que viven o 80% da poboación que existe en Galicia. Digo, son 27,3 millóns de euros que van permitir mobilizar durante os meses do Brao 72 vehículos motobomba, 168 brigadas e tamén facer accións de prevención de desbroce en 17.000 hectáreas. Por tanto, a gran maioría de concellos galegos van contar co servicio de brigadas, 4 ou 5 componentes que van traballar durante os meses centrais do Brao, tamén equipamentos para loitar contra os lumes, e o noso objetivo é asignalos canto antes, porque, aínda que as brigadas de extinción estarán nos meses centrais do Brao, as tarefas de prevención deben empezar a facerse, se pode ser xa este mesmo mes. Cambio de consellería, de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, aprobamos a primeira das medidas incluídas no Plan Estratégico de Xuventude 25-27, que recordarán foi presentado aquí polo conselleiro no Consello anterior. Decía o Consello que un dos eixos centrais deste plan era incrementar as competencias e as capacidades da mocidade, e esta medida que hoxe aprobamos vai nesa liña. Hoxe aprobamos lanzar a primeira convocatoria de estadías de formación en empresas de outros países da Unión Europea para mozos que cumplan algún destes requisitos. Esan mozos que viven no rural, mozos que teñan discapacidade, mozos que leven máis dun ano en paro ou ben que estean en risco de exclusión social. É unha proba piloto, esta primeira liña que poñemos en marcha, 600.000 euros, se sae ben, ampliarémola, e a intención é promover, como mínimo, localizar no estranxeiro 5 proxectos os que se poidan desplazar estes mozos, ata 30 mozos galegos, para adquirir toda a experiencia que supón facer un traballo deste tipo no estranxeiro. O objetivo é, claro, que adquiran experiencia profesional que lles abra despois as portas no mercado laboral en Galicia. O programa se chama Galicia Moza con Alma, xa digo, proba piloto, 600.000 euros, estes destinatarios, 30 mozos, con a intención de, se é un éxito, que esperemos que sí, ampliar a dotación en sucesivas convocatorias.
Cambio de consellería, o Consello da Xunta de Galicia deulle visto bo un informe presentado pola Consellería de Educación, e creo que neste momento, ademais, especialmente acaído logo da reunión, recordarán que mantivan a semana pasada, non da reunión, do acto no que asinamos un acordo de colaboración con varios países iberoamericanos para a captación de talento e facilitarlles ás persoas que veñan a Galicia a cubrir vacantes laborais, pois toda o seu asentamento e todos os trámites que sexan necesarios. Para iso é preciso axilizar, agora mesmo non temos a competencia dos permisos de traballo, anunciaba outro día na comparecencia co ministro Torres, que será unha das peticións que faga a Xunta de Galicia, pero mentras demandamos esa axilización, esa canle rápida para que non se eternicen os trámites burocráticos para estes permisos de traballo e, ao mesmo tempo, cando se pida axilidade, tamén hai que estar disposto a ofrecerlla. E na parte que nos toca, na homologación de títulos non universitarios, que é unha competencia da Xunta de Galicia, recordarán que a homologación de títulos universitarios que lle fora concedida ao País Vasco foi anulada polo Tribunal Constitucional. Estudiaremos cales foron as circunstancias e se é posible reformar algo para volver a solicitarla. Non sei se vai facer ao País Vasco. Nos falaremos con eles e nos plantexaremos tamén se cadra esa petición, pero a que estamos exercendo xa o informe acredita que se está exercendo, insisto, homologación de títulos non universitarios dun xeito áxil, que ademais é necesario, porque a estrategia retorna, que está funcionando, está provocando que moitas persoas veñan aquí, veñan con fillos nas cidades nas que é necesario convalidar esos títulos para despois poder facer outros estudios, ou mesmo persoas que veñan con titulacións non universitarias que necesitan a súa homologación. Pois ben, este informe o que di é que a cifra de homologacións de títulos non universitarios duplicouse en Galicia en só 2 anos. Pasou de 3.600 homologacións que se fixeron no ano 2022 a superar a 7.000 no ano 2024, que é o último ano con datos pechados. Polo tanto, entre 2022, como decía, e o primeiro trimestre deste ano, tamén xa incorporando os datos do primeiro trimestre de 2025, houve homologacións de máis de 18.000 títulos. Con todas as orixes, ata 113 países diferentes teñen a orixe os títulos que hubo que homologar, lóxicamente, sobre todo concentrado nos países nos que centramos a estrategia retorna. Por dar iso outro dato, o 75% das solicitudes foron resoltas pola Xunta de Galicia entre 3 e 5 meses, por tanto, unha efectividade creo que amplia, que contrasta bastante con a homologación dos títulos universitarios, e a maioría foron títulos de bacharelato, seguidos de ESO, formación profesional e outros títulos que teñen a súa homologación, outros títulos diferentes, depende do sistema de estudios ou sistemas académicos neses países, pero que ao final tiveron a súa correspondencia e foi posible homologalos aquí en Galicia. Seguimos con a Consellería de Educación, neste caso é un acordo. Saben que levamos con anos xa con axudas para costear os libros e material escolar. A día de hoxe o 70% do alumnado galego beneficiase de algún tipo de axuda para a adquisición de libros ou material escolar e o noso objetivo sigue sendo garantir a igualdade de oportunidades e apoiar a quen máis o necesita. Por lo tanto, hoxe acordamos aprobamos que o novo programa para este curso que empeza e o incrementamos, ademais, a partida para mercar libros de texto ou material escolar para o vindeiro curso. Aumenta en 600.000 euros respecto ao curso que está a piques de rematar e, en total, esta partida que hoxe aprobamos será de 17,6 millóns de euros. Vai haber 3 tipos de axudas. Vales para material, 9,5 millóns de euros, Fondo Solidario de Libros, 1,6 millóns de euros, e a última partida, axudas para mercar libros novos, 6,5 millóns de euros. Esta última partida se desglosa do seguinte xeito. En primaria, as achegas serán de entre 160 e 240 euros, segundo a renda, na ESO entre 180 e 270 e 300 para os alumnos matriculados en educación especial. Cambio de consellería de acordo, acordos de vivenda, como todos os consellos. O primeiro, seguimos con esa intención de cumprimento e duplicar o parque público de vivendas. Para iso fai falta
poñer en marcha moitos procedementos. Saben que está localizado o maior esforzo na cidade de Vigo, no polígono de San Pallo de Navia, onde hai 1.600 vivendas protegidas, proxectadas, e onde xa temos en marcha máis da metade, 835 inmobles a día de hoxe. Pois seguimos avanzando e hoxe aprobamos a licitación do contrato para redactar o proxecto construtivo de 26 novas vivendas de promoción pública en San Pallo de Navia. A licitación vai ser de 250.000 euros. En canto se redacte o proxecto, licitaremos as vivendas e estas 26 se engadirán ás 835 que xa están en marcha. E outro acordo en materia de vivenda, ademais da intención da Xunta de Galicia de concentrar, sobre todo, a promoción pública nos lugares onde máis poboación vive, onde máis demanda hai, que son, lóxicamente, as 7 cidades galegas. É certo que tamén no entorno das cidades e nas vilas e concellos máis poboados, os de poboación media, tamén existe demanda e, polo tanto, cando os concellos ceden chan, a Xunta de Galicia colabora promovendo vivendas de protección pública. Este é o caso deste acordo e, polo tanto, no entorno de Santiago, un entorno amplio, acordamos con 3 concellos, Lalín, A Estrada e Teo, que nos cederon previamente o chan, construir 71 novas vivendas públicas. En concreto van ser 28 inmobles na Estrada, 26 en Teo e 17 en Lalín. E último acordo en materia de vivenda. Penúltimo, hai outro máis. Este é o que nos levou a aprobar unha nova convocatoria de axudas para obras de mellora ou rehabilitación en vivendas de promoción pública. Algo máis de 1 millón de euros, os beneficiarios serán comunidades de veciños, os requisitos ten que ser edificios de protección pública que teñan máis de 10 anos de antigüedade e onde, como moito, o réximen de protección se extinguirá nos 3 anos anteriores. É dicir, como moito, deben haber pasado como máximo 3 anos sin ese tipo de protección. Saben que a partir de agora esa protección vai ser permanente, pero estamos falando de promocións anteriores. As axudas serán ata 6.000 euros por vivenda e irán destinadas a eliminación de barreras arquitectónicas, instalación de ascensores ou mellora dos servizos comunitarios. E a outro acordo en materia de vivenda, decía que daba un máis, son axudas para mellorar a eficiencia enerxética das vivendas. Neste caso, vivendas en xeral, dotado de 2,2 millóns de euros. Para que? Pois para cambios na envolvente térmica, basicamente nas carpinterías exteriores, todo aquilo que supoña unha mellora de eficiencia enerxética. Os beneficiarios poderán recibir ata 3.000 euros por vivenda e deberán acreditar que as obras para as cales solicitan axuda van baixar a demanda enerxética en cómputo anual como mínimo nun 7% ou ben que o consumo de enerxía non renovable vai descender como mínimo nun 30%. Levamos 3 anos con estas axudas, 3.700 xa foron concedidas a outras tantas vivendas por valor de 10,5 millóns de euros e volvemos a convocalas este ano. Per último acordo, a proposta da Consellería de Presidencia, adoptamos un acordo para converter Galicia nun referente internacional na formación, investigación e industria do deporte. O deporte galego, sen dúbida, está a vivir un dos seus mellores momentos, récord histórico de licencias deportivas, 320.000, a parte dos éxitos deportivos, e, sen dúbida, é un dos mellores embaixadores da marca Galicia. Hai unhas semanas falábamos aquí do novo centro de alto rendemento en Pontevedra, onde debemos investir 30 millóns de euros, e seguimos con estas promovendo instalacións para conseguir esta excelencia deportiva e hoxe aprobamos declarar proxecto de interese autonómico a factoría do deporte galego Galicia Sports 360 que o Celta de Vigo está desenvolvendo no concello de Mos. Un proxecto que trascende o ámbito municipal, por lo tanto, de aí esta declaración de interese autonómico e con esta declaración o promotor será o Real Club Celta, o que se vai facer é axilizar os trámites e as actuacións que sexan necesarias. Esta factoría de deporte galego vai contar con 3 espazos diferenciados. O primeiro, a cidade deportiva A Fouteza, unha parte xa está en funcionamento, ten instalacións para a preparación de alto rendemento de deportistas profesionais, formación de novas xeracións de deportistas ou para entreno de futbolistas profesionais, os equipos do Celta de Vigo. A outra parte será un centro integral para a capacitación da industria do deporte, que terá un centro de formación,
un espazo para probas de tecnoloxía vencellada ao deporte, presentación de novos produtos, un centro de innovación e un área para a rehabilitación deportiva de alto nivel. E, por último, haberá un área de servicios, que haberá instalacións cubertas para a práctica de diferentes deportes e tamén unha zona de ocio e comercial. E último acordo que explicará a conselleira de Medio Ambiente máis polo miúdo, ben sellado a sinatura que tivo lugar a semana pasada no Pazo de Rasoi e que puso punto final a un proceso, vostedes coñecen perfectamente, traballoso, non exento de complicacións, pero que vai permitir que Galicia, a comunidade autónoma con máis kilómetros de litoral, teña competencia sobre a xestión deste litoral. O acordo vaise facer efectivo, asinamos outro día, pero entrará en vigor a efectos de xestión o 1 de xullo, e implica que o Estado vai traspasar a Galicia 36 profesionais, 11 vehículos, 1,2 millóns anuais para o funcionamento da xestión deste servicio, e máis un pagamento único de 700.000 euros a cambio de que estes funcionarios estarán en instalación da Xunta de Galicia e non nas partes que nos podían corresponder de edificios ministeriais. Despois haberá moita documentación, que non se pode ahora mesmo, documentación expedientes, o seu volumen ahora mesmo non o podemos cuantificar, porque para iso será necesario tomar posesión efectiva e plena da competencia. En todo caso, levamos tempo traballando para poder aplicar a lei de xestión, moito máis de xestión do litoral, moito máis despois da coñecemento da asistencia ao Tribunal Supremo e, polo tanto, o que fixemos foi dar o visto e prace no Consello a varias das medidas que, ao abeiro da lei do litoral, imos tomar xa neste mismo ano, por exemplo, a aprobación do primeiro catálogo do patrimonio cultural do litoral de Galicia e outras máis que agora pasará a detallar a conselleira de Medio Ambiente máis polo miúdo. Gracias, presidente. Bos días. Setembro do ano 2022 comenzamos a deseñar a Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral. Foi un camiño de dificultade alta que concluiu coa sinatura o 9 de abril de 2025, sinatura entre a Xunta de Galicia e o Ministerio de Política Territorial. 1 de xullo farase efectivo, pero foron efectivamente moitos meses de agarda. Meses de agarda onde non cabe aliarse e o ADN da Xunta de Galicia non é ese, senón que estivemos traballando. Sabemos que fixemos moito e temos moito que facer, porque a partir dese mesmo día Galicia vai levar a cabo a xestión e a ordenación de 1,6 millóns de hectáreas do noso territorio, un total de 86 concellos, eran 82 os costeiros, incluímos 4 máis, porque incluímos todo o dominio público marítimo terrestre, é dicir, inclúese Tui, Coirós, Padrón e Pontecesures, e iso quere dicir que son un total de 2.555 kilómetros de costa, dos cales 1.659 é o perímetro costeiro, 432 de illas islotes e 464 kilómetros de marismas e tamén de areais. A partir de aí, temos que pensar que a xestión é moi importante, xa que se trata de o 58% da poboación, é dicir, 1,5 millóns de habitantes galegos veránse afectados por esta ordenación. Trasladaba o presidente o número de postos e tamén o orzamento, o cal se chegou a acordo, e eu voulles a relatar os pasos que estivemos dando despois de ter coñecemento de esa sentencia. O primeiro que fixemos foi a creación da Comisión Interdepartamental de Coordinación do Litoral. Constituíuse o día 9 de outubro de 2024, é o órgano de coordinación e de toma de decisións. Neste órgano están incluídos os titulares das consellerías competentes en materia de ordenación do litoral, de medio ambiente, mar, turismo e patrimonio cultural. Dado que o traspaso de medios do litoral afecta a todas as consellerías que o integran, farase unha nova xuntanza antes de o día 1 de xullo.
Créase o Foro do Litoral de Galicia, é un órgano colexiado de participación, asesoramento e tamén consulta. Está integrado por administracións, universidades, organismos científicos, organizacións dos sectores produtivos, asociacións ambientais e aquelas con obxectivo de defensa e protección do patrimonio cultural. Xa se someteu a información pública, tivo un total de 11 achegas e froito desta reunión xa se decidiu a súa composición que contará con un representante das universidades galegas, un do clúster empresarial de turismo, un do sector do produtor do mar, designado pola Federación Galega de Cofradías, un do sector do transporte marítimo, designado entre as empresas operadoras do transporte marítimo. Por suposto, estarán representadas as empresas da cadea Mar Industria. Ese representante designo a Confederación de Empresarios de Galicia, así como as organizacións de carácter ambiental designado a partir do rexistro destas entidades mediante sorteo. Tamén terá representación os grupos de acción local. Contarán este foro coa representación das consellerías competentes e un representante da FEGAN. Na actualidade está en fase de consulta o decreto, polo cal se crea e se regula o foro do litoral coa previsión de aprobalo antes do verán. Directrices de ordenación do litoral. Constitúese o marco xeral de referencia para a aprobación dos restantes instrumentos e é o elemento básico de planificación do litoral. A elaboración destas directrices deu comenzo en xaneiro deste mesmo ano, do ano 2025, con consulta previa e un total de 17 alegacións, un total de 17 achegas. Na actualidade estáse redactando o documento e tamén será aprobado antes de que remate o ano 2025. Estrategia de Economía Azul, Galicia 2024-2027, xa foi aprobada pola Consellería do Mar. Un total de 40 medidas de apoio ao crecemento sostible dos sectores produtivos vinculados ao mar. E xa, dentro do traballo realizado ao longo destes meses da Garda, está a elaboración de un visor web que é público e, polo tanto, é a información cartográfica necesaria para a aplicación da norma. Esta ferramenta digital xa permite aos usuarios coñecer de primeira man tanto a área na cal se localizan os terreos do seu interés como os usos permitidos. Pasos seguintes que temos que levar a cabo. Por un lado, créase a Comisión de Seguimento entre a Xunta de Galicia e o Goberno Central. Vai estar formada por 6 persoas. De xeito paritario, 3 da Xunta de Galicia e 3 do Goberno Central, para coordinar as actuacións de entrega de documentación, expedientes en tramitación, relación de ocupacións irregulares neste momento, e esta comisión, ademais, ten obriga de reunirse unha vez ao ano, toda vez que temos que estar perfectamente coordinados tanto na xestión de títulos como, no seu caso, na cooperación transfronteriza con Portugal. Vaise crear o Pacto Galego polo Litoral co propósito de fomentar o desenvolvemento sostible, innovador e competitivo dos sectores produtivos. Esta é unha iniciativa estratégica para converter a costa galega nun exemplo de dinamismo económico sostible. Galicia como un referente europeo en gobernanza costeira, con 3 eixos estratégicos que son o medioambiental, o social e tamén o económico. En canto ás medidas a levar a cabo dentro deste pacto polo litoral galego, está a convocatoria dun cumio dos municipios costeiros, encontros claves co sector, unha vez que se faga efectivo o traspaso de medios, servicios e tamén recursos, un seguimento anual ante o Parlamento de Galicia sobre o avance do plan, así como unha elaboración de folla de ruta plurianual con obxectivos, indicadores e tamén recursos. Apróbase o catálogo de patrimonio cultural do litoral de Galicia. Até de agora tiñamos un inventario, este inventario elévase a catálogo patrimonial. Por que facemos o catálogo de patrimonio cultural? Pois porque este nos vai permitir
promover sobre os bens de importancia cultural que o integren as actuacións estratégicas recollidas na loxisga para a súa posta en valor, recuperación e rehabilitación, sempre e cando quede garantido que os novos usos non poñan en peligro os valores que aconsellaron no seu día a protección cultural. Quedarán identificados estes bens e, aparte de quedar identificados, xa se van a poñer cales son os usos orixinais, pero tamén os usos futuros compatibles cos orixinais. Non só iso, sino que tamén se vai a establecer un procedimento integrado para as autorizacións e títulos habilitantes do litoral. Vaise proceder a modificar o decreto 97/2019 que regula as autorizacións na zona de servidumbre de protección para adaptalo ao regulado na nova lei. Así mesmo, regularase un procedimento no que se integren todas as autorizacións administrativas e títulos habilitantes do litoral. Moi resumidamente, falamos de autorización de usos de temporada en praias e no mar territorial, autorización de actividades nas que concorran circunstancias de intensidade ou rentabilidade, autorizacións de ocupación de dominio público marítimo terrestre, así como autorizacións en zonas de servidumbre de tránsito e acceso ao mar. En canto ás concesións de maniais, ás que tamén se refire o artículo 64 da Lei de Costas, quedarán regulada a súa parte administrativa. Créase dentro deste bloque o rexistro de concesións en dominio público marítimo terrestre. E, ao mesmo tempo, realizarase a planificación ordenada, elaboración e aprobación dos proxectos, xestión e execución de obras e actuacións que sexan de interese xeral. En definitiva, son estes procedementos e outros que teremos a ben ilos desglosando, pero que vai a ser a nosa folla de ruta para os vindeiros meses dentro do que a nosa recoñecida marca Galicia Calidade, que se estende ao noso litoral, sendo esta comunidade a única comunidade que ten unha lei integral e, polo tanto, que abriulle o camiño ao resto das comunidades, como é o caso do País Vasco. Moitas gracias. Sí, creo que falaba que se vai facer unha xestión integrada destas concesións e que vai haber un rexistro. Que datas hai para que este funcionamento, este rexistro de concesións e para a reforma do decreto? É unha curiosidade, entendo que agora lle vai corresponder á Xunta decidir sobre a petición de Bacárdenas para ter ese acceso ao mar na súa casa. Si así se me pode decir. Grazas. Moitas gracias. Pois todo isto farase efectivo a partir do día 1 de xullo, porque é cando entra en vigor o que é a efectividade en sí. Criamos prioritario ter un rexistro, porque ato de agora sempre tivemos moitísimas dificultades como comunidade autónoma para coñecer de primeira man pois todas aquelas concesións. Nós queremos ter absoluta transparencia, de aí que demos un paso a maiores do que dou ato de agora sempre o Goberno central. Esa era unhas preguntas, creo. Cando se vai facer efectivo? Bueno, pois desde o momento en que xa teñamos todos os expedientes que nos trasladan que non están digitalizados e, polo tanto, levarános un tempo, pero para eso tamén se crea esta comisión paritaria onde vai haber representantes do Goberno Central e representantes da Comunidade Autónoma, un total de 6. No que se refire ao resto das competencias, hai competencias que adquire a Xunta de Galicia e hai outras competencias que lles compete ao Goberno Central. Bueno, pois en aquelas que son de carácter indemnizatorio non lle corresponde á Xunta de Galicia, senón que o vai a seguir levando costas do Estado. Este é o caso de esa titular, como moitos outros titulares que temos en Galicia. Bo día. Quería preguntar tamén que opina sobre o informe que coñecemos, o informe definitivo que propón que os áridos dos dragados do Lérez vayan a un punto ao exterior de Sálvora. Gracias.
Bueno, non se trata de opinión, sino que se trata de un informe de carácter técnico que está evaluado e, polo tanto, cando falamos de dragados non estamos falando de residuos, sino que estamos falando de que temos que axudar a nosa natureza para que se poidan desenvolver actividades. Polo tanto, tratándose de un informe de carácter técnico e un informe de carácter científico, creo que non cabe a opinión de ningún conselleiro. Lista. Bos días, presidente. En uns minutos hai unha xuntanza, ou estará sendo agora, entre varios conselleiros e sectores afectados polos aranceis. Contempla a Xunta ou vai a trasladarlles algunhas axudas directas a eses sectores? Gracias. Sí, efectivamente. Bueno, primeira, recordarán que falábamos a semana pasada da necesidade de coñecer primeiro a situación, cosa que non é sinxela, moi cambiante. Estamos coñecendo decisións do presidente Trump casi minuto a minuto que non permiten facer unha foto fixa exactamente do que está pasando e ao mesmo tempo necesitamos tamén escoitar o Goberno Central. Sempre pedimos esa coordinación e coordinación con a Unión Europea. Por lo tanto, digo, esta necesidade, esta situación continúa, pero en todo caso nós, lóxicamente, entendemos que debemos falar tamén con os propios empresarios en esta reunión. O primeiro que ímos ofrecer a nosa coordinación, estar moi pendiente da información que nos recibamos para poder trasladarlle, aterrizar aquí e, en todo caso, por poder adentrar algunha medida, insisto, sempre a expensas do que vaya sucedendo e que si que llevemos a avanzar a posta en marcha dunha nova liña de circulante para intentar minimizar o impacto da reducción das vendas ao exterior, que, lóxicamente, se van producir se manteñen estes aranceis, e tamén o servicio de asistencia técnica para incidir moito no que agora se está falando e unha necesidade que é diversificación de mercados, sobre todo aqueles que teñan moi concentradas as súas vendas en Estados Unidos. Estas son as dúas medidas, xunto con outras que se van a anunciar, pero, en todo caso, sobre todo, é o tema de ter unha información en tempo real nos dous sentidos para seguir actuando coordinadamente, a mesma coordinación que lle pedimos ao Goberno Central. Boa tarde. Vostede falaba a semana pasada de que hai máis proxectos empresariais que están interesados en instalarse en Galicia e que miran con atención como se está tramitando o proxecto de Altri e como responde cal é a actitude da Xunta ante as protestas medioambientais por esta cuestión. Quero lle facer dúas preguntas. Unha, que proxectos e que empresas son esas que están interesadas en instalarse en Galicia? Por outra banda, que quere dicir exactamente con isto de que hai empresarios observando a Galicia por este procedimento? Gracias. Empezo pola segunda parte. Observando a Galicia igual que observan a todas as comunidades autónomas. Eu creo que calquer empresario, sobre todo cando é un investimento importante, quere saber cales son as reglas de xogo. É unha regla de xogo fundamental, eu sempre defendín e defenderei, é a seguridade xurídica, a estabilidade e a certeza. Por lo tanto, non ceder a presións se está cumprindo a normativa e non cambiar as reglas de xogo a mitad dun partido. Por lo tanto, isto sempre se observa e normalmente os territorios que fan esas cousas acaban sendo penalizados. Por tanto, claro que somos observados o comportamento dos gobernos e eu entendo porque os investidores necesitan certeza respecto á actuación das administracións. Despois, o que teña que ver coa súa actividade empresarial, evolución dos mercados, de todo iso non é competencia nosa. Por tanto, este é o primeiro. E o segundo, bueno, hai varios proxectos industriais estratégicos, a maioría deles en tramitación, e, polo tanto, tamén todos eses investidores están moi pendientes de todas estas cousas. E hai outros
a nivel de conversas, de plantexamentos, todo iso todo o mundo entenderá que se non os queren, mentras sean conversas e mentras non pasen a outro estadio, lóxicamente, pois queda neso, nun nivel de reserva que eu agardo que se poidan facer realidade e que, polo tanto, podamos anunciarlos. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é que este fin de semana tivo unha reunión, unha xuntanza cos representantes de Sanca pola extracción de litio na mina de Doade. Entón, a cuestión é se tratou e pensa que a parte da extracción pode ser posible que algunha fase máis se desenvolva en Galicia, de transformación, etcétera, desa materia prima. E a segunda cuestión é respecto a que, bueno, no anterior Consello da Xunta vostede mostrábase partidario de que desde o Goberno Central recibiran a representantes de Altri. A pregunta é se vai recibir vostedes a representantes de colectivos ou as plataformas que lle pediron que poña un poquinho en cuestión ese proxecto. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, sí, efectivamente, reuníme cos promotores desta empresa para coñecer, logo, ademais da declaración como estratégica por parte da Unión Europea, coñecer un pouco máis, xa coñecía na Consellería de Economía e Industria, coñecer un pouco máis polo miúdo e escoitar directamente a súa pretensión. Eu o que lles trasladei que canto máis valor engadido, incluída a transformación no que se poida, un proxecto de transformación complexa, se poida facer en Galicia, moitísimo millor, pero creo que eso sempre que se extrae a materia prima, que poida haber posibilidade de que esa transformación tamén aquí se engada valor. Creo que eso é o desexable. A toda agora está nunha fase embrionaria, en permisos de investigación e todo o demais. É certo que teñen as cousas claras e tamén hai outros empresarios que pedían certezas e seguridade xurídica cun compromiso, non podía ser de outra maneira, non facía falta dicirlo, eu por se acaso yo dixen, de cumprimento estricto de toda a normativa ambiental. Por lo tanto, eu agardo, sinceramente, frente aos do non, polo non, que xa están falando, dicindo que non queren eso baixo ningún concepto, sin ni sequera coñecer os detalles, eu lles dixen que, dende logo, si cumpren, igual que calquer proxecto que cree postos de traballo, creo que sería unha boa nova que poderan establecerse en Galicia, deixando canto máis valor engadido aquí, moitísimo mellor, e aproveitar as potencialidades estratégicas que nese senso ten Galicia. E respecto á segunda pregunta, mire, creo que en todo momento cumprimos o compromiso de transparencia en canto a posibilidade de facer alegacións, en canto a posibilidade de contestación, en canto a posibilidade de acceso ao expediente a aqueles que teñan dereito. Por lo tanto, creo que esa é a relación que hai que ter con calquer administrado interesado nun procedimento e tamén nese que vostede me pregunta e me di. Sí, boa tarde. En relación ás ratios escolares e a súa posibilidade de flexibilización que fixeron pública a través dunha instrucción, quería saber se teñen xa un pouco localizadas cales van ser as zonas en Galicia onde hai esa tensión, digamos, maior que pode xustificar unha flexibilización e que haxa aulas con 25 nenos e tamén pois eso, ademais digamos das zonas, se teme que poda haber malestar por parte da docencia. Grazas. Bueno, empezando a primeira parte, os datos, eso eu tenho que facilitar a Consellería de Educación. Eu non dispoño deles neste momento, supoño máis que os quererá cun nivel de concreción respecto aos docentes. Bueno, primeiro, creo que chegamos a un acordo importante con moitos coa maioría dos sindicatos hai aproximadamente un ano respecto de cuestións que afectaban a todo isto que estamos falando. Por tanto, a nosa intención é cumplirlo. Se hai algún malestar, intentar explicar, primeiro, que imos cumplir esos acordos, segundo, que faremos, como sempre fixemos, unha xestión o máis eficiente posible dos recursos públicos cumprindo a lei. E, por lo tanto, comprendo que pode haber diferentes opinións, pero iso é o que fai a Xunta de Galicia. Bos días, presidente. Preguntarte se coa chegada das competencias sobre o litoral se cree necesario facer algún tipo de cambio no organigrama da Xunta, igual para crear algún tipo de dirección xeral nova durante este ano, de ser viable ese cambio, de que vexa necesario, se podería tamén reformar outras partes do goberno, ou non? Gracias. Acaba de explicar a Consellería de Medio Ambiente cales son as primeiras medidas que queremos tomar e probablemente eu estaba pensando que esta é unha pregunta que se podía facer, se entre as previsións facer algún tipo de adaptación dentro do organigrama da Xunta para poder xestionar estas competencias. Eu creo que un pouco pronto para decirlo. Decíalles na introdución que primeiro temos que coñecer exactamente
o estado da situación, e iso pasa por todo ese volumen de expedientes de asuntos que están en trámite, de perspectivas que a día de hoxe non coñecemos, porque agora é cando empeza a facerse efectiva todo ese traspaso de información, todo ese traspaso de documentos e expedientes. Por tanto, non o desboto, dende logo, modificar por modificar e crear novas unidades directivas ou facer algunha modificación como declaración de principio, non, dende logo, se é necesario, e se está justificado por unha mellor xestión, tampouco lles digo que o descarto. Se iso implica, non sei se me preguntaba, cambios ao máximo nivel da Xunta de Galicia, unha nova consellería, ou facer, vamos, esa é a pregunta por o tema da xestión do litoral, en principio non me estou plantexando, non creo que haxa necesidade de facer algún tipo de adaptación a niveles inferiores, pois non o descarto. Primeiro vamos a ver exactamente de que estamos falando e non o podemos saber ata que coñezamos todo en detalle. Moi ben, moitas gracias. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el